No seu calendario de citas gastronómicas, o Concello de Ribeira exaltará esta fin de semana outro dos seus produtos estrela, o polvo. Poderá degustarse tanto sábado como domingo no Porto de Palmeira, onde se agarda a repartir preto dunha tonelada de cefalópodo de excelente calidade. Vamos a repartir unha cantidade de pulpo, esperamos, que supere a do ano pasado, no que se repartiron entre todos os comensales máis de 300 racións preto de unha tonelada de polvo. Ademais de polvo, a xente que acuda tamén poderá degustar mexillóns, empanada, churrasco, entre outras variedades da nosa gastronomía. Es un pulpero famoso a nivel gallego, con lo cual tendremos un pulpo de excelente calidad. Ademais da degustación gastronómica, a festa estará amenizada pola charanga Os Atrevidos e os gaiteiros de Arume. Haberá tamén concertos tanto en sesión vermú como pola noite, a cargo dos grupos Open Drink, Chiña, Drippers e Sound Sets. Dende o Concello animaron a veciños e visitantes a disfrutar desta festa, na que poderán apreciar un dos mellores produtos do noso mar a prezos populares. Sinalaron, ademais, que se reforzará o servizo de limpeza na zona. Os servicios de limpieza municipais van a estar ali a primeira hora da mañán, tanto sábado como domingo, para manter esas instalacións limpias, dar as gracias a toda a xente que nos visita en Palmeira, e aos veciños de Palmeira por manter sempre un ambiente bastante limpo,